Ola, alumnado de primeiro da ESO, imos ver como sumar e restar números enteiros. É unha operación moi sinxela. En principio, cando vos dan unha cadea de sumas e restas de números enteiros, veredes que aparece o número entre parénteses, porque chocan os signos. Resto un menos 5, ou por exemplo aquí, sumo un máis 3. Entón, o primeiro que teño que facer é construir unha cadea inteira, pero na que desaparezan os parénteses. Para iso uso o que lle podamos chamar a regla de o choque dos signos. Cando chocan dous signos iguais, queda máis. E cando chocan dous signos diferentes, queda menos. Seguindo esa regla, teño que volver a escribir isto como unha cadea de sumas e restas nas que xa non haxa parénteses, de acordo? Entón sería así. Igual, entón, cando chocan dous signos que son iguais, por exemplo, menos menos, pois queda máis. 3 máis 5. Agora chocan dous signos que son diferentes, pois entón queda menos 4. Agora chocan dous signos iguais, pois queda máis 3. Agora chocan dous signos diferentes, pois queda menos 4, menos 10, aquí non hai paréntese, non hai choque, máis 3. Vale. Este sería o primeiro paso. Unha vez que teño unha cadea longa de sumas e restas onde xa non hai parénteses, o que fago é agrupar. Agrupo os que están sumando e os que están restando. Neste caso, sumando, vou a marcar os que están sumando. Fixademos, sería o 3, o 5, outra vez o 3 e outra vez o 3. Entón, fago esa suma. 5 e 3 son 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Suman 14. E agrupo, sumo todos os que suman. Agora vou marcar os que restan, vou marcar en azul. Resta 4 e resta 10. Por lo tanto, agrupo todos os que restan. Ollo, sumo todos os que restan, porque estou como agrupando. Resta 4, xa levo que restei 8, e resta outros 10, 10 a 8. Sumo estes números que restan e dame resta 10 a 8. Finalmente, escribo. Bueno, isto sería como unha información complementaria. Finalmente, na miña cadea de igualdades, escribo os que suman menos os que restan. Vale. E entón agora o que teño que facer é restar estes números e poñerlle o signo do maior. Fixadevos que aquí suman 14, pero restan 18, por lo tanto o resultado vai ser negativo. O maior é o 18. O resultado vai ser negativo. E o que teño que facer é a resta, 18 menos 14, ver canto vai de 14 a 18, que neste caso van 4. E por lo tanto o resultado final será menos 4.